triste, baleira, chea de serialidades, parecía sacado da Wikipedia e non parecía unha conselleira dun goberno que afronta o seu último ano desta segunda legislatura. Porque, claro, describir as cualidades dos piensos, alabar a seguridade alimentaria nun país desenvolvido, falar das cualidades do noso monte, eso, hoxe pola mañán aprobábamos os plans básicos de ordenamento, isto é unha comparecencia básica, o mismo valía para aquí que lle cambia o nome, vale para Rioja, para Castela e León, para calquera, vale para calquer país de Europa. Vostede é membra dun goberno que leva 7 anos nesta última etapa, pero que leva a maior parte do tempo da democracia deste país. E entón, o que eu creo que debería de facer, máis que alabar as cualidades nutritivas dos piensos, é o que, dentro dos aspectos que vostede citou, non funcionou, por que non funcionou e que ten pensado vostede facer concretamente para tratar de que funcione. Eso que eu creo que debería de facer vostede e é o mínimo que lle podemos exigir. Por exemplo, falaba vostede da fixación da poboación. Nadie vai vir aquí a decir que queremos que se desertice o rural. Claro, vostede di, faremos políticas para a fixación de poboación. Ben, empezan, ponendo nos orzamentos de 2016, 11 millóns de euros menos para o programa de fixación de poboación. Bo xeito de comezar. Pero que vostede non analizou o porqué durante todos estes anos o rural galego foi perdendo poboación. Vostede fixo un análisis de por qué, a pesar das políticas, porque a señora Rosa Quintana nunca decía que a súa intención era votar a xente do rural. Decía o mismo que vostede, decía, queremos fixar poboación no rural. Por que non funcionaron as súas políticas, señora conselleira? Analizouno, porque iso é a primeira cousa que ten que facer se quere realmente fixar poboación no rural. Vostede non dixo que o que iban a cambiar para que agora sí a xente se quede a vivir no rural e non saia como está saindo agora. E non me diga que somos catastrofistas. Documento do PDR, análise do PDR da propia consellería, fala dun grave problema de despoboamento en amplas zonas do interior de Galicia. Fala de que as provincias de Lugo e Ourense representan o 57% da superficie e só o 24% da poboación. Falan tamén do avellentamento da poboación no rural. A idade media no Estado español 44, no rural galego 49,5. Señora consellería, é subindo. E vostede ten que decir por que ata agora as políticas do Partido Popular fracasaron tamén no de fixar poboación moza no rural. Vostede debeu de haber dito por que dende o ano 2007 neste país se levan perdido o equivalente a 36.000 postos de emprego no sector agrario. 36.000 dende o ano 2007. Nos últimos 6 anos, dende que hai os últimos datos, 36.000 empregos no sector agrario. Por que? Por que pasou eso? E decirnos cales son as medidas que vai implementar vostede para revertilo. Vostede debería de explicar por que nos últimos 6 anos pecharon 9.000 explotacións neste país e que vai facer para cambiar eso, se é que quere que non sigan pechando explotacións. Debería de explicar e decirnos cantos dos mozos que acceden ás axudas de incorporación acaban fracasando, porque os datos din que moitos dos que se incorporan, ainda que vostedes saen en notas de prensa a decir que este ano axudamos a non sei cantas persoas para incorporarse, nunca saen nota de prensa para decir cantos deses fracasan e quedan endebedados e teñen que pagar as axudas ás que se comprometeron a devolver durante os primeiros 5 anos. Non teñen nin siquiera datos, non saben porque non lles importa. O que sí que temos datos somos nós. Instituto Nacional de Estadística nos di que temos un severísimo problema de envellezamento da poboación agraria. Só o 4,68% das persoas titulares de explotacións agrarias teñen menos de 40 anos. Un problema gravísimo. Nos ten que explicar que é o que vai facer vostede para que isto cambie, para que haxa xente moza que se incorpore á actividade agraria e que non fracase. Deberíanos de decir por que neste país a cada euro de produto agrario só se lle engade 0,6 na transformación e industrialización de valor engadido, cando a media europea que se lle engadan 1,5 e 2. Por que vostedes non teñen un plan xa para a industrialización do sector lácteo deste país?
¿Por qué vostedes non teñen un plan estratégico para a transformación e industrialización da madeira deste país? Porque tamén somos o 48% das cortas e representamos o 13% do emprego. Vostede fala de seguir fomentando a Sofor como as unidades básicas para xestionar a propiedade que está tan dispersa, tan fragmentada. 4 Sofor, dende que están gobernando, 4, representa menos do 0,01% da superficie forestal deste país. E vostedes sí queren seguir apostando por esa figura. En vez de analizar por que esa figura en 6 anos só se constituíron 4 e non modificar nada, queren, cantos anos cree vostede que pode estar para chegar a ter unha porcentaxe significativa de superficie forestal baixo a figura da Sofor? Vostedes non foron tan permisivos nin tan pacientes co goberno do bipartito Casusfor. Xa os criticaron rapidamente porque non se formaron, eso que tuveron menos de un ano para estando en vigor. Vostede fala de investigación, asesoramento, formación. Vostedes no novo PDR apostan por privatizar a formación, o asesoramento e a investigación. E eso é o fracaso absoluto. Eso é non querer coñecer como funcionan as explotacións agrarias deste país. Non teñen capacidade, en principio, de afrontar o asesoramento privado. A única saída e fundamental saída é unha política pública de investigación, asesoramento e formación. Non hai outra. Os centros de formación e experimentación agroforestal, home, levan, dende que chegou o señor Feijóo ao goberno, sin cubrir as vacantes e desmantelando estes centros. As oficinas agrarias comarcais levan sin cubrir as vacantes desde que chegou o señor Feijóo. O Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo reduciron do 2012 ao 2013 45% do persoal, o 36% do persoal investigador. É así como pretenden seguir potenciando o coñecemento no medio rural. A Universidade de Lugo, xa por non decirlle, vostede di o líder, fixación de poboación, programa líder. Home, hai cousas que era mellor calar. Hai cousas que era mellor calar. Vostedes herdaron un plan con 145 millóns para o eixo líder. Reprogramaron a 122. Executaron 100 millóns. Nunca tampouco se executou na historia dende que hai programas líder. E vostedes agora adican 84 millóns, xa non os ten, 84, descenden, teñen que reducir de 30 a 21 os grupos porque non teñen suficiente dotación orzamentaria. Son inútiles, era mellor que fosen sinceros e dixeran vamos a desmantelar os GDRs porque non creemos neles, porque non van poder cumplir a función con esta dotación orzamentaria e habendo grupos que van dendo Baldo Dubra ata Camariñas. Non é posible, a filosofía é incompatible con esta ordenación territorial. Vostede fala de que as mulleres no rural, no propio PDR, no análise do PDR, fala de que as mulleres son as primeiras en abandonar o rural, porque casualmente son as que teñen que soportar os cuidados dos maiores, unhas condicións de vidas peores que os homes, e principalmente porque non teñen servicios sociais públicos que as apoyen. Por tanto, non se pode falar destas cousas con conceptos valeiros. Vostedes, se queren que as mulleres vivan no rural, poñan servicios públicos e non os recorten como se están recortando. Do sector lácteo, xa se ve os resultados. Vostede, o que foi capaz de decir aquí, é que paramos o descenso dos precios. Claro, home, tendo en conta que estamos en Galicia, que ten 80% dos perceptores das axudas do Estado, porque son os que tiñan os peores precios, cando había un 30% de gandeiros que cobraban por debaixo, creo que dos 22 céntimos ou 24, home, que se pare o descenso dos precios é moi de agradecer. Sí, non puido decir ningún efecto positivo do seu acordo. Código de boas prácticas, nin siquiera é obrigatorio. Co código de boas prácticas, señora conselleira, non se domestica a distribución nin a industria. Non, con código de boas prácticas voluntario e ainda encima coa Comisión Nacional do Mercado da Competencia vixiando de que non se distorsione el libre mercado, que é o gran objetivo, non se solucionan. Vostede tampouco veo aquí a decir cal é a súa idea da industrialización do sector lácteo. E despois, en canto á revisión do plan forestal, vostede debería de empezar por recoñecer todo o que non cumpliu o Partido Popular do plan forestal do 92.
non cumpliron prácticamente nada, nin siquiera nas dotacións orzamentarias, que hai un documento por aí do Foro Económico Galego que hai unha desviación de 700 millóns de euros, por non falar dos distritos forestais, etc. Por tanto, o que lle pido, se vostede é conselleira de un goberno que non acaba de chegar, é que nos veña con medidas concretas, con autocrítica e con análisis do que se fixo mal. Porque os datos están aí, señora conselleira. Non se ría, non se ría. A cousa é máis triste que para reírse. Non se ría. Vostede non pode vir aquí. Remate, señor Sánchez, por favor. Estou rematando, señora presidenta. Sí, pero xa leva máis tempo. Non se pode vir aquí a reír cando acaba de facer a comparecencia que acaba de facer. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Sánchez. Grupo Socialista, ten a palabra don Pablo García. Gracias, presidenta. Boas tardes, conselleira. Eu estou convencido que era broma. Era que eran as 4:15 e, polo tanto, fixo para despistar. Fixo-nos para pillar a todos. A mí, a verdade, que me rompeu a cintura, teño que reconhecer. E as medidas políticas as vai a expoñer, eu entendo que no segundo turno.